Marea Pontevedra reiterou esta mañá en rolda de prensa a moción presentada no pasado pleno municipal en relación á previsible ampliación da Edar dos Praceres, pola que, entre outros termos, emprazaban os concellos de Marín e Poio a asumir a depuración das súas augas residuais. Ratificámonos nos termos desa moción no sentido de emprazar os concellos de Marín e de Poio a que, dunha vez por todas, asuman a súa responsabilidade no tratamento das augas residuais, emprazar a Costas a que non autorice a ocupación de terreos de dominio público marítimo terrestre para ampliar esta depuradora, e tamén se pedía activar os servizos xurídicos do Concello para loitar contra este primeiro ataque que se supón iniciar a ampliación da depuradora. Pola súa banda, Marea presentará este xoves alegacións ao anteproxecto para o novo emisario submarino da ría de Pontevedra, no que se recolle a construción dunha cámara de carga e dunha estación de bombeo que se situarían fora das actuais instalacións e incumprindo a distancia mínima a edificios e vivendas. En todo caso, fálase no anteproxecto dunha estación, dunha cámara de carga e dunha estación de bombeo que está situada fora do recinto actual da depuradora, vai falar Xaime máis disto, e que non respeta as distancias que por lei debe gardar unha instalación destas características sobre edificios e vivendas. No propio documento fala tamén de que non hai ningún tipo de problema, porque é unha zona xa degradada, situada ao lado dunha autovía de 4 carriles e de caliza industrial e tal, e para nada é un núcleo de población da parroquia de Lourizán, e que para máis motivo é a zona de Lecer, con 2 parques, que tivo un campo de fútbol no seu día, con unha igrexa, sobran motivos para dicir que é unha zona habitada e un núcleo de población. Dende a plataforma veciñal indicaron que están dispostos a ceder no que se refire ao emisario e están de acordo con que a estación depuradora necesita unha reforma, pero reiteran que todo isto se ha de facer sen ampliar ningún só metro ás actuais instalacións. Temos unha instalación que non funciona, creo que somos conscientes, non? Entón estamos totalmente de acordo con que se non se amplía un só metro da instalación actual, esa instalación se modernice, esa instalación de servicio, esa instalación lance ao mar auga saneada, que de feito, se lanzara auga ben depurada, non necesitaríamos ter un emisario que vertera a quilómetros e quilómetros de instalación. Eso é un síntoma dunha enfermidade que é dunha depuradora que non funciona. Aínda que o proxecto para a ampliación da Edar non está presentado, na reunión que os veciños mantiveron con Augas de Galicia hai unhas semanas, puxéronse sobre a mesa 4 posibles ubicacións en Lourizán, unha nunha xunqueira protexida e as outras 3 nos Praceres.